Moi boas, lobeiristas. Hai un tempo lin por aí un artigo que poñía como exemplo de canles que fan entrevistas a de Olaxón Mario e a esta vosa canle a Lobeira Today. Son estes dous acaso os únicos expoñentes das entrevistas na nosa lingua? Por suposto que non. Se o que che pirran son as entrevistas, o vídeo de hoxe é para ti. Ao rematar o vídeo, coñecerás 16 canles que fan entrevistas a todo tipo de persoas. A Lobeira Today. Primeiro de nada, dicirche que este é o primeiro duns cantos vídeos temáticos que pretenden darche a coñecer o amplo abano de canles existentes na nosa lingua. Os cales ás veces vense silenciados polo poder mediático de canles maiores ou mesmo por descoñecemento. Todas as ligazóns das canles mencionadas hoxe telas na descripción do vídeo e tamén na entrada do blog que pretendo poñer ao mesmo tempo. A parte de canles con unha súa entrevista, as cales pretendo presentarvos noutro destes vídeos, coido que a primeira das canles é desas que, cando as descobres, non rematas de entender por que non teñen máis suscripcións. Trátase de Fillos da Fouteta. Unha canle nada durante a corentena para manter viva a lembranza do traballo das persoas vinculadas á nosa cultura. Podes atopar máis de 20 entrevistas de curta e media duración con persoeiros vinculados á literatura, música, teatro, cinema e televisión galegas aos que califica de Fillos da Fouteta. Esta canle tamén está presente en Instagram e máis en Twitter. Moradito é outra das canles que colga entrevistas. Neste caso cun estilo propio, moi acorde co nome da canle. A data de creación deste vídeo dispón de 13 entrevistas de entre 5 e 15 minutos. Xente de AP é unha canle formada por Aniceto Alcaparra, Maripili e Policleto Localza. Tres rapaces que, ao máis puro estilo xornalístico de investigación, fan entrevistas temáticas centradas no tema que tratan e explican e non na persoa a que entrevistan. Cun estilo moi fresco e ameno e con un moi bo ritmo, contan con 6 vídeos de entre 4 e 6 minutos e dende a Lobeira agardamos que sigan a xerar este tipo de contido. Parado algo moi especial para vos. Tentad ir cedo para a cama e deixarlle algo de comer e de beber. E continuamos cun grupo de mozos que decide, durante o seu segundo ano de bacharelato, constituirse nun colectivo co obxectivo de elevar a identidade e a cultura galega até o máis alto, creando a canle GZT, Galeguízate. Que, entre outras moitas cousas, conta con varias entrevistas moi recomendables. E véñense máis, Seica. Dentro dos galego falantes. Pero non o sei. Outra das opcións para ver diferentes puntos de vista, neste caso do eido artístico, é o Preaplauso, unha iniciativa de Iago Gordillo, de Recuncho Gamer, na que entrevista a xente que vivía dos aplausos e que tras a corentena tiveron que se reinventar. Dispós de 4 entrevistas de arredor de 20 minutos, concretamente ao humorista Pedro Brandariz, á cantautora MJ Pérez, o dúo humorístico Izquierdo Sisters e a cantautora Silvia Penide. Conectarse en directo. Claqueta Coqueta é a canle de YouTube onde Rubén Ríos colgou a meirande parte das entrevistas que fixo durante o confinamento na súa canle de Instagram. Dispós de 41 entrevistas, a maior parte delas en galego, con persoas relacionadas co eido cultural. Que bonito, Rubén, gracias. Con 12 fabulosas entrevistas que rondan a media hora, sorpréndenos Eladio Lois, na súa canle Radio Eladio. Este estudante de xornalismo, apaixoado da música, colga aquí en vídeo as entrevistas que realiza para Radio Ames. Bon día a todos e todas, o meu nome é Eladio González e isto é Ondas Novas, comenzamos. Outra desas canles que non te debes perder, se o que che molan son as entrevistas, é En Tres Vistas. Canle que se adica a facer entrevistas poñendo o foco en diferentes temáticas culturais e sociopolíticas dende unha óptica local. Dispoñen de 12 entrevistas de entre 6 e 52 minutos nos 5 meses que hai que comezaron a xerar contigo. Así que se ves o que fan ali tamén, así faremos aquí, pero bueno, a min ainda me chega... Se queredes estar ao día do que pensa e opina a peña que se move polo campus da USC, debedes seguir a Toma Show, un rapaz que fai entrevistas aos estudantes compostelanos e amósanolas na súa canle. Unha persona alternativa.
Non me considero unha persona alternativa, pero sí que é certo que teño amigas que sí que me chegaron a decir. E outra das canles que optaron polas entrevistas nestes últimos 8 meses foron as tanxugueiras, que comezaron cos tanxubermús, logo pasáronse ás conversas con, e na actualidade teñen a súa sección Mira unha cousiña. En total suman xa un total de 40 entrevistas de entre media e unha hora. Tanxubermús, a verdade que están tendo moi boa acollida, a xente está volvendo moitísimo. Así como a seus compañeiros de gremio, los Jinetes del Trópico, que dende despois do pasado verán veñen facendo directos en Instagram que despois colgan en YouTube. Como vai isto? Vale, a primeira vez que fago algo así en Instagram, así que... E unha das canles máis novas e que máis medrou nos últimos meses, Orgullo Galego, tamén está a publicar entrevistas ben interesantes na súa canle cada semana. A día de hoxe, primeiro terzo de xaneiro, contan con 8 entrevistas moi recomendables e moi completas. Pois son moito YouTube e moito Netflix, pero como estaba seguro que Netflix non me iba a producir unha serie, pois decidí abrir unha canle de YouTube. Están tamén a facer entrevistas, aínda que como a parte dun programa máis amplo en formato podcast, Alberto Álvarez e Samuel París, na súa canle MBA Mal. A cal coñecín grazas á recomendación de Iván Iglesias e Martiño Sorga, artífices do podcast de Parola, na canle do primeiro Iván Iglesias, e que tamén ameazaron antes de Nadal que ian comezar, en canto se poidera, a levar xente para conversar con ela. Pero deles falaremos máis a fondo noutro vídeo. Un cosa que eu tibera da miña man, da miña cultura xeral. Nin eu. Non coñecía eu nada que se chamase MBA. E como xa dixen ao principio, o Laxón Mario tamén é unha das canles referentes nas entrevistas coa súa sección Creadoras Millennials Galegas. Ofrécenos cun xeito moi desenfadado 15 entrevistas de entre 10 e 25 minutos que son ben interesantes a semade que ten unha entrevista xunto con aquele con Ana Pontón, líder da oposición en Galiza polo BNG. Como curiosidade, tamén podes atopar o que coido que foi a primeira entrevista ASMR, neste caso ao Laxón Mario, na canle de Cousas Rarismas. E por último, lembrarvos que nesta canle tendes dispoñible na lista de reproducción Conversas da Lobeira 46 entrevistas con xente máis ou menos famosa, máis que me pareceu moi interesante entrevistar e dar a coñecer. Agardo che gustase este estilo de vídeo, dos cales chegarán máis, considera darlle o gústame e compartilo se así crees convinte, e nada máis, vémonos noutra e apertas.